esforzo de sintetizar en tan pouco tempo tanta información. O problema palestino é moito máis grande do que evidentemente se pode expoñer nunha charla como esta, non? En todo caso, as persoas que queiran intervir ou que queiran preguntar ou que teñan algunha inquedanza sobre o que falou tanto Fayez como Alejandro, poden intervir a continuación. E antes deso, queríamos colocarvos aquí un vídeo musical, son solamente 4 minutos, unha canción palestina que nos pediu repetidamente que colocáramos Moncho Iglesias. Moncho Iglesias é un camarada da loita internacionalista, fundamentalmente con Palestina, pero non só con Palestina. Estivo en Palestina traballando como mestre, e estivo en China, en fin, anda polo mundo. Agora mesmo está en Bangladesh. E desde alí, desde Bangladesh, nós solicitámoslle que viñera a este acto, pero non pudo por uns días, nos pediu que colocáramos este vídeo musical. Poñemos este vídeo e despois todas aquelas persoas que queiran intervir ou facer preguntas e tal, se que levanten a man, pero non vamos a ter máis alá de 15 minutos, de acordo? Nada máis. Solo una sola cosita: cuando tanto José como Fayez comentaban que no es un Estado, otro pequeño detalle es que es un Estado que nunca tuvo ni tiene fronteras. No, es imposible delimitar Israel porque su metástasis es continua. Entonces, nos suena a algunos ridículos, sí, bastante ridículo cuando hablan de un supuesto estadito palestinito, eunuco, manejado por Israel, y hablan de las fronteras del 67, que no duraron ni siquiera la famosa línea verde, no duró ni el tiempo de escribirla. Nada más.